Vámonos contar o conto de Corre, corre, cabaciña. Esperamos que os guste. Unha avó que vivía nunha casa da aldea. Un día recibiu unha carta. A súa neta ia se casar e quería invitar a avó. A avó púsose tan contenta que botou a andar a xina para non chegar tarde. Ao cabo dun pouco atopou un lobo que lle dixo: Avoíña, volta, babá! Estou moi tranquila, boa boda de miña neta, tanto ben estarei máis gorda. Vale, aquí te. Un pouco máis adiante atopou un oso que lle dixo: Avoíña, volta, papá! Non me papes, oso, estou moi tranquila, boa boda de miña neta, tanto ben estarei máis gorda. Pois va, aquí te espero. Xa a casa no final do camiño atopou un león que lle dixo: Avoíña, volta, papá! Non me papes, león. Estou moi pequeno, boa boda de miña neta, tanto ben estarei máis gorda. Vai, vai, co que te espero. A velhinha chegou á casa da neta e, asustada, contoulle todo o que pasara. A neta díxolle que non se preocupase e, como era tarde, foron dormir. O día seguinte celebraron a boda cunha festa rachada. De marcharse para casa, lembrou as tres feras. Entroulle moito medo. Oh, no, que medo! A neta colleu unha cabaza e fixolle unha porta. E a velliña meteuse dentro e botou unha rodada. Ao pouco pasou por onde estaba o león, que preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabaciña. O león quedou pampo. Máis adiante estaba o oso, que preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. Máis adiante estaba o lobo afiando os dentes, que preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por unha velliña? Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. A velliña chegou á casa contenta por ter burlado o lobo, o oso e o león. As tres feras, fartos de esperar, quedaron dormidos e soñaron en cabazas faladoras. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón.
velliña ando, ando, ando polo carreiro. E topo un león, quero te papar. Non me comas non, teño que engordar. Non vin vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O león lambón, dixo aquí te espero. E avelliñando ando chego polo carreiro. O día seguinte, boda e xantar. A festa rachada vai comezar. Non vin vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. A noiva que lista foi correndo a horta. E a cabaza corre, corre, cabazón. Non min vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón.